A música serviu de unión de xeracións tan distantes no tempo e na educación escolar como son os usuarios do centro de día e o alumnado de quinto e sexto de primaria do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Quiroga. O que levou a un animado encontro interxeracional organizado dende a área de servicios sociais e unido pola música tradicional que se realizaba nas instalacións do centro de día da Ribeira. A xuntanza comezaba coa merenda coa que o centro agasallaba os estudantes e que servía para repoñer forzas tras o desplazamento. O alumnado adicoulle aos residentes varias cancións que cantaron acompañados polos instrumentos que realizaron nun obradoiro coa Fundación Legar. No repertorio musical, todas cancións galegas ben coñecidas, contaron co acompañamento dos maiores que remataron intercambiando papéis e foron os residentes os que lle cantaron os nenos e nenas a saia da Carolina, co acompañamento dos máis novos. Bailate Carolina, baile sí señor, dime con quen bailaches, baile con meu amor, baile con meu amor, baile con meu amor, bailaches Carolina, baile sí señor. A Carolina unha tola, que todo fai o revés, que pola cabeza, Para agradecer a visita na que a música tradicional uniu varias xeracións, agasallos para os alumnos, caramelos e un marcapáxinas elaborado polos usuarios do centro de día. E da música tamén desfrutarían os socios e socias do centro social que celebraron a Festa da Primavera. Unha xuntanza que marca o inicio das actividades organizadas para a época estival no Centro Social para a terceira idade de Quiroga. O concelleiro de Servizos Sociais, Xosé Manuel Fernández Montes, acompañado do concelleiro do Medio Rural, Luís Manuel Arias, foron os encargados de recibir os participantes na festa que comezaba cun xantar de confraternidade. Xosé Manuel Fernández, satisfeito polo récord de participación, aproveitou a ocasión para recordarlles aos presentes as actividades que ofrece para eles o Centro Social e informounos de que se vai traballar para recuperar a intensa vida que este centro tiña hai unha década. Cada ano somos máis socios, máis socias, somos máis a participar no centro social, somos máis a participar tamén das comidas que facemos, entonces moitísimas gracias por vir. Convídovos, como fago sempre, a que participedes das actividades que facemos aquí no centro social. Cada vez facemos máis, debemos ter unhas 6-7 actividades, gimnasia, memoria, baile, costura, temos un faladoiro, temos arteterapia, manualidades, bueno, en fin, cada vez máis actividades. Como remate da celebración na que participaron máis de 150 socios e socias, non faltaba un animado baile con música en directo.